Na terceira feira de Emprendedoras de Compostela temos aquí a Cristina da Beluria. Que tal, Cristina? Hola. Estou vendo na túa máscara un estalatote que tamén se chama Beluria, verdad? Exacto. Esa flor tan galega que de pequenas facíamos plof. Exacto, estopábamos cando chegaba o brao. Exactamente. Sí, A que vos dedicades? Bueno, vos tedes moita vinculación tamén co coñecemento, coa universidade, coa economía social. A que vos dedicades nesta empresa? Pois temos 4 áreas principais de traballo. Unha é a consultoría empresarial, que está moi ligada á economía social. Nós somos unha cooperativa e dicimos que somos unha entidade de economía social para a economía social. Logo temos a consultoría de comunicación, no que levamos a comunicación de entidades, sexan ou non sexan de economía social, e o que son os plans de comunicación interna, externa, o que son os labores propios de gabinete de comunicación, xestión das redes sociais, hoxe en día fundamental para calquera entidade. E logo temos 2 patiñas máis do noso traballo, que é a formación, en todo o que ten que ver coa economía social e tamén coa comunicación, e a investigación tamén en economía social. Facemos investigación social, analizamos, pois, por exemplo, a situación que fixemos fai pouco dos centros especiais de emprego, por exemplo, ou estudos socioeconómicos. Entón temos todo ligado, exacto, todo un abano ligado á economía social. Parece que sodes unha consultoría moi especializada no cooperativismo, na economía social. Exacto. E tamén bebedes da investigación e da ciencia. Exacto. Entendo que nas facultades máis relacionadas ás ciencias sociais. Sí, de feito, bueno, nós somos 4 persoas na cooperativa, está Alex, Rebeca, e a compañeira Ana, bueno, e eu, e Ana Olveira é investigadora, de feito forma parte do Centro de Cooperativismo da Universidade de Santiago e está especializada en todo o que ten que ver con eso, co cooperativismo, e moi ligado ao emprendemento feminino, que hai que falar de que dentro da economía social, pois as mulleres, se o comparamos con outros sectores, teñen máis presenza no que é o liderado e tamén nese emprendemento, que moitas veces pode costar máis. Claro, por a nosa socialización encaixamos mellor nun formato máis de colaboración, cooperativismo, bueno, pero o mundo xa demanda estas formas. Está claro que o que ocorre ao noso redor temos que ir hacia os bons valores da economía social e da cooperación. Entonces, realmente non é unha consultoría ao uso, tedes unha base científica e unha especialización e ofrecedes un servicio de moita calidade, non? Sí, intentamos acompañar eses proxectos que se poden poñer en marcha no eido da economía social, o que é toda, bueno, o seu camiño cara a consolidación, pero tamén esa parte de formación especializada, non? De obradoiros, por exemplo, nas universidades. É importante achegar o que é a economía social que se sepa, non? Claro, que chegue incluso ás aulas. Exacto, que chega ás aulas e co estudantado, sobre todo de facultades, como pode ser a Facultade de Económicas, pois saiba que existe este sector, que ten saída e que hai un mercado para eles. Ademais, hai que recordar que a economía social en Galicia casi andaba polo 7% do PIB, é dicir, que ten presenza e necesitamos tamén que desde a academia pois se dé a voz. A veces temos moitos estereotipos sobre as cooperativas, a economía social. Son empresas que tamén son viables económica e financieiramente. Exacto. Aparte de a nivel personal, claro. Claro, pártense dunhos principios, non, desa democracia, desa colaboración, desa intercooperación, dos valores do feminismo, pero obviamente como calquera empresa ten que ser viable, e son viables. De feito, vemos como as cooperativas, dentro do que é a familia da economía social, están os centros especiais de emprego, os centros de inserción laboral, as sociedades laborais, como resisten moitas veces ás crises. Incluso resisten máis e mellor. Exacto. Por a flexibilidade tamén. Exacto, porque ao final son entidades que poñen no centro as persoas, entón, nun momento de crise, o que é tocar a prescindir de persoas, digamos, ou a tocar eses anticipos, eses salarios, vai a ser o último recurso que se faga, non? Antes intentaremos botar mans de outras alternativas, entón sempre son máis resistentes. E, bueno, xa levades un ano, me pareceu ver nas redes sociais que estades de aniversario. Levamos 3 anos. 3 anos, Levamos un ano que fixamos a publicación, un ano, digamos,
pandémico, non? Que fixamos unha publicación especial, porque sí que é certo que este ano, pois, bueno, como todas as empresas, pois marcou moito o ritmo, o ritmo diario, tuvamos que botar máis de videochamada, de Zoom, exacto, de outras formas, e pois honramos ese ano e tamén do lanzamento da nosa páxina web, renovación da nosa páxina web. Bueno, pois podemos seguirvos nas redes sociais, todo o que facedes, e tamén participaredes nas mesas redondas da feira. Moitas gracias, Cristina, e moito éxito. Moitas grazas a vos. Encantada. Encantada.